A presidenta e o vicepresidente da Deputación presentaron esta mañá os orzamentos da entidade provincial para o vindeiro ano. Destacaron o crecemento constante dende o comezo do mandato no 2016 e a redución da débeda, que pasará dos 39 millóns do 2015 aos 7 do 2019. Desde o 2016 o orzamento provincial foi crecendo. Encontramos, cando chegamos, un orzamento agotado a metade de 2015 e fixemos o esforzo de incrementalo no 16 e manter un crecemento constante ano a ano. Tamén, xunto a isto, algo moi relevante, fomos reducindo a débeda. Cando chegamos era de 39 millóns de euros, hoxe é de 12 millóns e rematará no 2019 con 7 millóns de euros. Carmela Silva salientou tamén que se contiveron os gastos correntes cun incremento para o próximo exercicio dun 1,6% e que se cumpriron os requisitos marcados polas leis do Estado. Pasamos dun incremento de 8,3% no 2015, así aumentaba o gasto corrente, a agora, previsto para 2019, un incremento do 1,665%. E tamén decirlles que todos os anos o orzamento cumpriu o requisito de estabilidade orzamentaria, regra de gasto e límite de débeda que establecen as leis do Estado, aínda que con algunhas delas estamos certamente en desacordo. O Plan Concellos seguirá sendo a iniciativa principal de investimento, con 43,4 millóns, o que supón que medra un 3,3% con respecto ao ano anterior. Con este programa, a Deputación transfiere aos concellos de menos de 50.000 habitantes fondos propios para obras e servizos, emprego e actividade de gasto corrente. Imos dedicar 9,5 millóns para empregos nos concellos da provincia, 30 millóns para investimentos en actuacións municipais e 3,9 para actividade de gasto corrente. O vicepresidente explicou que dos 158 millóns de euros que se aprobarán para 2019, 80 irán para o sostemento da propia administración e os seus servizos: Príncipe Felipe, Mouriscade, Areeiro, Museo de Pontevedra, Escola de Canteiría, mentres que 78 quedan sen compromiso e irán destinados na súa maior parte para os concellos, os que se transferirán 54 millóns. O resto destinaránse á universidade, padroados e a actuacións de mellora e mantemento do viario provincial, entre outros.